Bueno, menos mal que acabou a tempada esta, Estou até as narices do Obradoiro. Pois é de que te queixas, Alves, é de que te queixas, que seguimos un ano máis na ACB, ó. Pero que de xogar na ACB nin que gaitas ao mes? Mira, o ano pasado ficharon bastante ben e de dix, tío, temos un moi bo, pero levaron para a NBA. E despois tiñamos un que xa era da casa, que bo era, pero levaron para a Rosaleda. Cantos, habrá que buscar cantos, para traer bons xogadores, ou? Non, si cantos teñen que ter, home, non, pero ti vexe os prezos. Sabe máis barato abonarse aos New York Knicks, me cago na mar. Que pasa, que o que forras perdón na viaxe, pero... Eu xa o decidín o ano que ven, non me abono, acabouse. Estou pensando que vou botar de menos eses strippers de corbacho que van polo aire, non sabes se entran ou non. Ao mellor, eu que sei, este ano pois Moncho vai a un campus por aí e leva un curso acelerado de pedir tempos mortos e sorprendenos a todos. Ou de berrar os árbitros, jais! Estes son tremendos, se van a topar boas xogadores, ainda que non haxe cartos. A Liga Endesa, xogar contra equipos de Euroliga, o Madrid, o Barça, as bufandas no aire, o miudinho, o merchandising, sempre de talla pequena, pero...